de forma artesanal. Así se fai este produto, que xa é un emblema da montaña lucense. Pero, que ingredientes leva? Leva costilla de cocho, cortadinha en tacos, con carne e uns poquinhos de coiros, nada máis adobado con sal, pimentón e allo. E despois embutida na tripa gorda do cocho. E despois un poquinho afumada, está afumado, pasa ao fumeiro. Os produtores case venderon os 2.000 kilos de androlla que prepararon para a festa gastronómica que, pese o mal tempo e o frío, encheu a praza da vila de Navia de Suarna. Se eu fixen camiño de 1.000 kilos, estamos terminando. Un producto que ten un gran atractivo, e máis, nestas datas. É algo picante, pero sin pasarse. E gústame o sabor da costela, adobada. A mellor é que son todos produtos da zona. Eso é o máis importante, porque por eso están tan bons. Pese a que a maioría xa saben que é, tamén hai algún despistado. Normalmente aquí a xente xa o conoce, pero tamén hai moita xente que pregunta que non sabe o que é. Un día de celebración no que a música e o bon ambiente non faltaron nesta festa que xa celebra a súa 28ª edición. Supón un día de exposición de todo o que hai aquí e de venta, dinamización de produtos artesans como é a androlla e outros máis, que trai xente ao pobo e que dá un potencial económico a todos os negocios moi importante. Mais o mellor, aínda estaba por chegar. As case 3.000 persoas que se achegaron ata a festa da androlla fixeron unha cata e ninguén se puido resistir ao seu sabor. Isto está de muerte. Ademais, a ver a organización que teñen aquí e todo iso é estupenda. Xa a tiña probada, pero esta está boa. Está moi rica. Está buenísima. Genial. Está moi boa. Moi ben, a verdade que moi apetecible e con ganas de repetir. Mentres uns o facían por primeira vez, outros xa son habituais nesta cita. Veño todos os anos, porque gustame moito o ambiente e a androlla e todo Navia. A Deputación de Lugo colaborou con esta festa gastronómica cunha chega de 3.000 euros. É verdade que a androlla xa é un produto típico na provincia de Lugo e, sobre todo, na zona da comarca de Navia. Un produto típico que elaboran aquí, que ten xa un reconocido prestixio e que tratamos de poñer en valor con este tipo de eventos. Unha cita que xa pensa nunha nova edición.